Falamos de eleccións, a campaña continúa e os políticos non dan tregua, nen os domingos. O BNG desprazouse este fin de semana a Boiro e a Ribeira, intentando convencer os barbanzás da utilidade do voto. Os nacionalistas congregáronse na Rúa Peonil de Boiro acompañados de Xosé Luís Rivas, Mini, e das Rianxeiras da Covecha. Alí presentaron a Xoxedeira, que concorre na lista do BNG pola Coruña. Ademais, aproveitaron para animar a cidadanía a participar activamente o día 26 de xuño nas votacións. Así pediron o voto para o BNG, dando conta do seu dobre valor. Por unha banda, para sacar o PP do goberno e por outra, para que Galicia teña voz propia no Parlamento do Estado. Xoxedeira destacou a necesidade de volver ao sentido primitivo da política democrática, preocupándose polas necesidades dos cidadáns e pola realidade social que se está a vivir. Se en Boiro participaban Xoxedeira, Xosé Luís Rivas e Raquel Suárez, en Ribeira facíano o candidato nacionalista pola Coruña, Carlos Callón, e a portavoz nacional, Ana Pontón. Esta última insistiu en que nun escenario sen maiorías absolutas, cada escano conta e un deputado nacionalista pode ser chave á hora de conformar o futuro goberno do Estado. Pola súa banda, Callón presumiu de ribeirense e comprometeuse a lucir a insignia da Festa da Dorna na súa primeira intervención parlamentaria en Madrid, despois de ser agasallado por sorpresa, ao igual que a portavoz nacional, cunha camiseta conmemorativa deste evento, que xa se ten convertido nun sinal de identidade da vila de Ribeira. Callón fixo fincapé na necesidade de contar co BNG en Madrid, onde non se escoitou falar do sector pesqueiro nin da conserva de Ribeira.